Prosper, la superprotección contra el oidio. Gracias a su combinación, Prosper permite una potente acción preventiva y curativa contra el oidio de la vid. El oidio es una enfermedad endémica que tiene un impacto grave en la cantidad y calidad del producto final. Preserva tu legado con Prosper, que forma parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Prosper. De Bayer. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabel es el nuevo fungicida antimildiu con efecto sistémico que incorpora una nueva materia activa. Recomendadas 2 aplicaciones consecutivas de Zorvec Vinabel entre la floración y el cuajado del viñedo. Zorvec Vinabel, lo cambia todo. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Agora, como podedes ver, estamos na fase de entre cuajado e engorde da uva. Entonces agora estamos no momento de revisamos todas as semanas as parcelas que temos dos socios, e o que lle facemos é, aparte de mirar o estado sanitario das plantas, pois revisamos tamén as trampas que temos para a captura de machos da polilla. Entonces con eso o que facemos, o que revisamos agora é un pouquiño ver en que punto está a curva de vo da polilla. Neste caso, neste momento, ahora estamos no fase, penso que estamos a punto de iniciar a segunda xeración da polilla, que ao final que nos pode empezar a facer un pouquiño de daño, temos que ir controlando. Entonces, para iso o que temos monitorizamos, digamos, todas as parcelas dos socios nosos da cooperativa. Entonces temos 15 trampas control repartidas por todo o Salnés. Entonces con eso monitorizamos a polilla en todas as zonas do noso ámbito de traballo. Esas trampas, como podedes ver, son unhas casetas que poñemos nas parcelas, e o que lle poñemos é unha base engomada cunha feromona. Entonces esa feromona o que fai atraer ao macho da polilla para saber, con eso indícanos, digamos, o número de capturas que temos por semana. Todas as semanas, máis ou menos o mismo día, solemos ir a esa mesma trampa para ver cantas capturas hai por semana. Entonces aí, con isto detectamos o inicio, cando estamos no inicio da curva de vo da polilla, cando estamos no máximo da curva, entonces sempre vamos todos, digamos, o mesmo día de todas as semanas para ter un poquinho controlado a curva de vo. Este método que tes é acertar o momento ideal para tratar, se fixera falta. Con isto non faz un tratamento ni nada, con isto, digamos, monitorizas o nivel de capturas que hai ou a cantidade de polilla que pode haber nunha parcela. Entonces, con eso, despois, tomas a decisión se se quere facer un tratamento contra a polilla ou non. Neste caso, si houbera, digamos, capturas suficientes para poder tratar contra a polilla, pois faríamos un tratamento. Neste caso, como hai varios tipos de insecticidas, digamos, que se poden utilizar, nós, a día de hoxe, como cada vez os produtos están, digamos, sendo máis
son máis restringidos, digamos, estamos utilizando distintas estrategias. Estamos utilizando confusión sexual, digamos, para a polilla e, digamos, insecticidas biolóxicos de cara a minimizar o máximo posible digamos, a contaminación co medio ambiente. De momento, a día de hoxe, o que nos di é que de momento ainda non iniciamos a segunda xeración da polilla, digamos. Supoñemos que agora con esta, digamos, hai unha previsión de 4 ou 5 días bons, con temperaturas altas, entonces supoñemos que agora estes días iniciará a segunda xeración, pero, bueno, teremos que confirmalo de cara a inicios da semana que ven. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A parte de monitorizar a polilla, o que temos é que dentro da cooperativa hai, digamos, a concienciación de contaminar o menos posible, e entonces con isto o que estamos facendo é digamos, colocando difusores en distintas parcelas. Temos 9 zonas monitorizadas que máis ou menos engloban en torno a 213 hectáreas de socios, do total de 580, que en total, máis ou menos, temos o 37% da superficie da cooperativa, digamos, con confusión sexual. Eso quere dicir que son unhas feromonas, digamos, que o que fan é confundir aos machos para evitar que despois a polilla pique nas uvas. Entón, é unha forma natural, digamos, sin perjudicar o medio ambiente e sin utilizar insecticidas de que isto funcione en condicións. Entón, o que facemos é eso, temos 9 zonas repartidas polo Salnés, que engloban en total máis ou menos o 40% da superficie da cooperativa. En viñedos propios da cooperativa todo está en confusión sexual, ou seja, que non se utiliza nada de insecticidas, e nesas 200 e pico hectáreas non se utiliza ni un gramo de insecticidas. Con isto estamos asegurando que, digamos, que somos o máximo posible respetuosos co medio ambiente, que é a idea e a filosofía que temos nós. O Consello Regulador dos Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia participou na London Wine Fair, fixo levando 19 produtos e xuntos demais consellos reguladores vitivinícolas galegos da man de Acruaga. Durante os 3 días, os asistentes, entre os que se atopaba un público variado, dende consumidores finais ata profesionais do sector, interesáronse polos produtos con orixe 100% galego. Tamén recibiron a visita do embaixador de España en Londres, José Pascual Marco, e o chef internacional Michael Moore. En xeral, chamaron a atención tanto os augardentes como os licores, xa que, segundo Sandra Pais, técnica do Consello Regulador, en Londres non hai un gran coñecemento en torno ao mundo dos destilados galegos. Entre os produtos que se cataron arrasou o Bagazo de Galicia embellecido, un destilado con matices moi complexos. Pola súa banda, o licor Café de Galicia continúa sendo un dos favoritos. E mención especial para o augardente de Herbas de Galicia, que causou sorpresa nesta edición. Tampouco perdeu a cita o conselleiro do Medio Rural. José González aproveitou a feira para reafirmar o compromiso e apoio da Xunta ao sector vitivinícola galego, que se manifesta, salientou, mediante iniciativas como a estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas de Galicia. Entre outras moitas actuacións, esta estrategia deseña diferentes medidas para favorecer a internacionalización dos viños da nosa comunidade, moitas delas vinculadas especialmente coa súa promoción nos diversos mercados, a través, por exemplo, da presenza en feiras e eventos como o Inglés, en o que participaron preto de 120 adegas e outras empresas comercializadoras de viños e augardentes galegos. A organización de viaxes de familiarización a Galicia de prescritores e especialistas do mundo do viño, como xornalistas, blogueiros e expertos, constitúe outra das vías para favorecer esa internacionalización, así como o reforzo da presenza dos produtos galegos en publicacións especializadas. A denominación de orixe Rías Baixas é a máis exportadora das galegas
e ten no británico o seu segundo mercado internacional máis importante, despois de Estados Unidos, cunhas exportacións ao Reino Unido de algo máis de 2,4 millóns de litros no último exercicio e cun incremento do 13,6% en relación coa anterior campaña. Melody, tu referencia antimildiu. Gracias a su combinación de dos ingredientes activos de actividad complementaria, se consigue una potente triple acción preventiva, curativa y antiespolurante contra el mildiu de la vid. El mildiu provoca enfermedades importantes por la frecuencia, el largo periodo de actividad y la gravedad de los daños que provoca en tu viña. Melody ayuda a preservar tu legado formando parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Melody. De Bayer. A contorna do Pazo da Crega comeza a prepararse para o regreso da Festa do Viño de Barro. Tralo parón obrigado pola pandemia, a vila recupera uns festexos que mesturan actividades culturais, deportivas e sociais coa promoción do viño. Moita música, outro tipo de actividades lúdicas e culturais, e vaise poder atopar coa sardiñada e cas orquestas de rigor. A festa comezará o xoves coa festa infantil e con actuacións musicais pola noite, pero os días propios das festas terán lugar do venres ao domingo. O día que inicia realmente aquí o certamen Rías Baixas e que se fai a inauguración formal da festa o venres a partir das 9 da noite, coa o pregón, a actuación de Son das Tabernas e as verbenas. E logo o domingo será o día grande con máis música, de charanga, de grupos de danzas, grupos de música tradicional. Ademais da parte social e cultural, a Festa do Viño de Barro tamén conta coa parte da promoción dos viños. Os viños divídense en dúas partes. Un é os premios aos viños de colleiteiro, que son os que non podemos comercializarnos, e outro é o certamen Rías Baixas, onde se presentan alrededor dunha dúcia de adegas para eses premios que se van a dar, e ao mesmo tempo eses viños se poden degustar aquí na festa, non? A entrega de premios e a cata definitiva terá lugar o domingo. A festa tamén garda o seu espazo para os viños do concello. Evidentemente, dentro das 12 adegas de Rías Baixas están as 4 de Barro, que son as primeiras que sempre nos presentan os viños, e son as que os xoves pois terán un protagonismo principal, porque só teremos esas viño das adegas de Barro os xoves, ese día previo, pero si forman parte tamén do número de adegas que estarán aquí para o concurso. A programación complementase con eventos deportivos como un campeonato de tenis e outro de fútbol, organizados polos clubs da vila. Concello e Adegas camiñan da man para preparar unha nova edición da Feira do Viño do Rosal, unha cita que a organización decidiu de forma unánime mudar de data este ano para poder celebrala na Praza do Calvario, o seu escenario tradicional, e manter o dinamismo comercial que cada ano xera a feira na contorna. A praza está actualmente en obras. Deste xeito, a Feira do Viño do Rosal celebrará os seus 30 anos de vida en outono. A vindeira edición terá lugar os días 7, 8 e 9 de outubro, coincidindo ademais cunhas datas tan tradicionais para rosaleiros e rosaleiras como é o remate da vendima. Realizouse un estudo previo de espazos alternativos para a celebración da nova edición da Feira do Viño, que cumprirán coas necesidades técnicas como saneamento, iluminación, música ou aparcadoiro, e tiveran en conta as limitacións sectoriais que non permiten realizar este tipo de eventos en calquera parte do municipio, xa que, por exemplo, toda a zona da Ribeira está afectada pola Rede Natura 2000. Non obstante, Adegas e Concello decidiron que a mellor opción era cambiar a data e estrear un espazo totalmente transformado como a Praza do Calvario, en a que se tivo en conta a celebración da tradicional Feira do Viño para axeitar necesidades técnicas para o seu desenvolvemento, como as de suministro eléctrico, recollida de residuos e distribución de stands para esta cita anual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.
O curso de elaboración de viños que impulsa a Mancomunidade do Salnés dentro do seu programa de emprego chega á súa fin. 8 alumnos recibiron 50 horas de formación nesta especialidade nun sector clave para a economía da comarca. Queremos facer fincapé na importancia que ten o sector do viño na comarca do Salnés, a riqueza que crea e a formación de persoas, non? Que é importantísima para que as empresas poidan ter personal cualificado, non? A formación que recibiu o alumnado foi do máis completa, tocando todas as partes do proceso de produción, dende o cultivo da vide ata que o viño se bota nunha copa, unha aprendizaxe global que permite a estes mozos sair daqui listos para poñerse a traballar. Hai que estar moi atento en cuanto ao viñedo, porque surxen enfermidades, tratamentos, nada moi práctico. En cuanto á práctica, nada, baixamos a bodega, podemos facer bastantes prácticas. Fixemos tamén prácticas con levaduras, diferentes levaduras, vimos fermentacións. A súa formación tivo lugar en Pazo Baión, da man dos profesionais de Condes de Albarei. Estamos xa participando, colaborando na terceira edición, tamén con un grupo de alumnos 8 persoas que se formaron con nós, que penso que están preparados, como decía Ramón, pois para calquera entrevista que agora mesmo se poida presentar de traballo, coa formación adecuada. O papel da empresa privada, entende a Mancomunidade, é fundamental no impulso deste tipo de iniciativas formativas. Quen mellor coñece, por unha parte, as necesidades do propio sector son as empresas do sector e, por outro lado, como se pode facer unha formación de maior calidade que sea a propia empresa a que realiza a formación dos seus futuros traballadores. Esa é un pouco a estrategia que estamos seguindo, aproximar a administración, a empresa privada. O programa de emprego da Mancomunidade non se detén en xuño. Ao longo deste mes celebraránse 2 novos cursos, o de digitalización documental e fotometría e outro de prevención de riscos laborais. O Obradoiro de Hostalería do Salnés fusionou o seu talento con outro dos grandes proxectos da Mancomunidade, co curso de elaboración de viños. Aproveitando a clausura desta actividade, o alumnado desprazouse ata Pazo Baión para preparar ali un show cooking. Hoxe facemos un show cooking fusión, que chamamos maridaxe de proxectos, co que son os dous programas máis consolidados da Mancomunidade do Salnés, como é o Programa Integrado de Emprego, que ademais está de aniversario, cumple 10 anos, e hoxe clausura o curso de elaboración de viños e, bueno, pensamos que é unha moi boa oportunidade para nós tamén facer un show cooking. E a base do seu traballo nesta xornada foi o viño, elemento condutor do menú que prepararon. Ademais, hoxe a enóloga tamén da bodega ten un viño seleccionado para cada elaboración, incluso para o que son as sobremesas. Temos 4 viños, 4 elaboracións. Entre as propostas do día, carpacho de champiñóns con caviar de pementos ou coca con calabacín, así como varias sobremesas como galletas ou macaróns, uns pratos que prepara o alumnado do Obradoiro e que son combinados con viños desta adega. Nos lle pasamos o menú, eles aquí escolleron os viños para mariñar con cada un dos platos que vamos a elaborar. Sí que é verdad que no último nos macaróns sí que hai moita presencia de viño non de uva, un crujiente que fixemos de viño albariño tamén, o sea que moi ben ese aspecto. Bueno, os viños escolleron eles, nos pasamos a proposta do que íbamos a elaborar e os viños pois escolleron aquí no Pazo Baión. Viños que, segundo nos contan, non só casan ben co peixe. As distintas opcións que ofrece Rías Baixas permite combinar os seus viños tanto con carne como incluso cos pratos máis doces. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.
Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Melody, tu referencia antimildiu. Gracias a su combinación de 2 ingredientes activos de actividad complementaria, se consigue una potente triple acción preventiva, curativa y antiespolurante contra el mildiu de la vid. El mildiu provoca enfermedades importantes por la frecuencia, el largo periodo de actividad y la gravedad de los daños que provoca en tu viña. Melody ayuda a preservar tu legado formando parte de nuestra estrategia integrada con diferentes soluciones de protección superior para cada momento del ciclo de la vid. Tu viña es tu legado. Para preservarlo, cuídalo con Bayer. Melody. De Bayer.